A arte das rúas lucenses acadou nos últimos anos varios recoñecementos internacionais que proxectaron a cidade a nivel mundial como gran berce artístico. Tal é así que moitos visitantes chegan a Lugo motivados por visitar estes espectaculares murais que coparon portadas da prensa tanto local como alén das nosas fronteiras. Pero non son só os murais premiados os que merecen visita. Hai infinitas obras espalladas por toda a cidade e, por sorte, xa son varias as plataformas, aplicacións e incluso publicacións e distintos libros os que catalogan a meirande parte das pezas artísticas da cidade. Hoxe ensínovos un deses recunchos especiais. Este espazo da Rúa Vía Láctea, baixo as vías do tren, no que os artistas lucenses aproveitan, sobre todo nos días de choiva, para experimentar e probar pintando. É un dos meus lugares favoritos polo dinamismo e frescura que se apreza na arte urbana lucense. Coñecías este lugar? Non vos desvelamos os nomes dos artistas para que veñades e os descubrades por vos mesmos. Logo deixádenos as vosas impresións nos comentarios e compartide para que este vídeo chegue moi lonxe.